Estamos ante un edificio que, dende logo, non pasa desapercibido para ninguén que pase pola beira do Asma na Alameda Chantadina. Pero, pese a velo acoteo, os máis novos pouco sabemos do seu pasado. Oímos falar de que ali se traballou con coiro, pero aí se queda a información. Estivemos con Claudio Otero, un chantadino que vén de facer un estudio sobre o pasado dos curtidoiros na vila do Asma, co cal tivemos a sorte de saber algo máis sobre a importancia dos traballos que se fixeron tras estas paredes de pedra e que nalgún tempo foi unha industria de relevancia en Chantada. Era unha industria importante en términos de empleo, pois a mellor cada fábrica tiña sobre 5 ou 6 empregados, que non parece moito, pero estamos falando de empregos directos que eran todo o ano e eran a tempo completo. Despois a eso hai que sumar os efectos que a industria producía hacia atrás e hacia adiante. Hacia atrás, que compraban un montón de casca de carballo, sobre todo aí na zona de Furco, hacia Carballedo, despois que suministraban ao mercado local, a curtidos linares ou olevices. Había un certo mercado local de zapateiros, de comercios de curtidos. Esta propia industria, que era a conocida polo curtidoiro do Merluza, tiña o seu propio comercio de curtidos aí no Cantón, que estaba rexentado por un irmão do que levaba esta industria. E, sí que digamos que era unha industria que tuvo un certo protagonismo na historia de Chantada. Unha historia que viu traballar ata 3 curtidoiros, aínda que este é a única edificación que sobreviviu ao paso do tempo, e que así o define o propio autor do estudio. Antes de nada temos un edificio espectacular, que se conserva gracias á construción, que ten uns muros de pedra aínda relativamente amplios. É a representación que nos queda da importante industria que hubo en Chantada, a industria do coiro, que morreu máis ou menos fai 50 anos, o mesmo que en Galicia, que tamén morreu a finais dos 50, a principios dos 60. E, este é o que nos queda. Había outros dous, que era o do Rumbao, nesa parte, na parte de Chantada, e ali na parte do convento, na Ponte Nova, o do Cereixeiro, que fai aproximadamente 10-12 anos, se derruíron. Pero os tres tiveron historias distintas e, ao mesmo tempo, aspectos que os unían entre sí. As tres curtidoiros tiñan certas características, digamos, diferenciais. Este, por exemplo, é un curtidoiro moi antigo, que data seguramente do século XVIII. Xa na catastro da Ensanada, que é un catastro de 1752, aparece rexistrada a actividade. A característica é o que xa comentamos, de que tiña o seu propio comercio de curtidos, de que era moi dimensionado. Era o edificio que pertencía xa a unha familia con certa tradición aquí chantadina no sector. Despois o Cereixeiro é máis novo, durou uns 40 anos, creouse en 1922, ten a particularidade en que se poñen de acordo pai e fillo, esa esencia do curtidoiro. O pai había traballado nos outros curtidoiros da vila, tiña experiencia, conocía o sector. O fillo acababa de chegar de Cuba cunhos aforros, entón puxeronse de acordo, un puxo o capital, o outro puxo, digamos, o conocimiento técnico e montaron a industria. Isto, claro, é moi importante porque representa dous feitos moi salientables deste sector a nivel galego. Por un lado, a remesa dos inmigrantes e, por outro lado, a integración vertical do sector. Como traballadores ou zapateiros, conseguiron chegar a ser industriais, que é moi típico na Galicia, sobre todo no século XIX, neste sector. Despois temos a do Rumbao, que era conocida como o curtidoiro do Riazón. Ten a particularidade de que algo moi característico do sector en Galicia tamén era que solían casarse entre eles, entre os propios industriais do sector. A familia Rumbao, que procede de Cataluña, é unha familia das máis importantes do curtido da historia de Galicia, do século XIX e do XX. Un deles, que é Delmiro, ven pa Chantada nos anos 20 e casa cunha das fillas dun curtidor chantadino, José López.
bueno, a partir de aí cambianlle tamén, cambiase o alcume, pasa a ser o curtidoiro do Riazón ao curtidoiro do Rumbao. Bueno, digamos que esas poderíamos ser así as notas un pouco máis características de unha maneira moi resumida de cada un das tres industrias, non? Unha industria que, como tantas outras, desapareceu cando chegou o momento de modernizarse. Entre que non foron capaces de facelo e noutras partes adiantáronse, finalmente a morte tamén chamou ás súas portas. A finales do XIX e principios do XX é algo común tamén na industria do curtido en Galicia, ao non mecanizarse, unha vez que o mercado se estrutura xa tamén a finales do XIX co ferrocarril, en 1885 se conecta Castela con Galicia por ferrocarril, entón claro, en Cataluña se vai mecanizando o sector e unha vez que o mercado está ben artellado, pois non se pode competir e morre o sector, non? Sí que é certo que ainda que hoxe en día non é viable que aquí volver a haber unha industria do coiro como houbo, eso non quita de que é certo que bueno, é un patrimonio en certa medida en la que ten o seu propio propietario, non? Pero non deixa de ser un patrimonio que é un pouco unha pegada que temos aquí todos no concello, non? Agora só queda un fermoso edificio, un dos moitos que hai na vila, e que quizáis tamén estean condenados a unha morte que non merecen.